Xa está. Hola, moi boas. Nada, estou aquí para anunciarvos que mañán, sábado, 28 de outubro, ás 8 da tarde, no Auditorio do Multiusos da Xunqueira, por fin, imos estrenar en Redondela a Galiña Azul, a última producción de Tanxarina Títeres. Estaremos ali con todos estes personaxes que teño detrás, a Galiña, por suposto, con Lourenzo, con Leoncio, e unha chea de personaxes que inventamos os de Tanxarina xunto con Cándido Pazó para facer unha historia máis divertida e máis brincalleira. Así que xa sabedes, mañá, sábado 28, no Auditorio da Xunqueira, ás 8 da tarde, a Galiña Azul, a última producción de Tanxarina Títeres, aquí de Redondela. E agora deixo, pois que estou subindo a música para a festa que vamos a contar despois. A divertirse, esperámosvos ali na Xunqueira.